APSA é a principal lonxa galega dentro das 127 da comunidade e aporta o 15% dos ingresos por produto fresco en Galicia, sendo líderes en especies como o bonito do norte ou a cabala, destacando como a principal europea en merluza do pincho. O volumen promedio de comercialización armadores de Burela é dunhas 14-15.000 toneladas, con un volumen de ingresos de en torno a 60 millóns de euros. Na contribución ten un peso importante a flota non socia, é dicir, a flota que non é de Burela. En Burela comercializan peixe en torno a 300 embarcacións, das cuales só hai 50 que son de Burela. Estamos falando que o resto son embarcacións de outros portos que deciden comercializar en Burela por servicios e, sobre todo, porque ten unha moi boa cotización no peixe. Comercialízanse 110 especies diferentes e todas elas son importantes, pero, lógicamente, as que teñen un maior peso, en este caso son a merluza, bonito, cabala, mero, besugo, palometa roja, e todas estas que enumerei somos líderes en comercialización dentro do que é a comunidade autónoma de Galicia. Ademais, son todas elas especies de alto valor. Pois en APSA somos sobre uns 20 traballadores traballando na lonxa abaixo, 8 en sección de caixas, 6 en mantenimiento e 7 en oficinas. O que normalmente facemos é a recepción de caixas dos compradores para lavar e almacenar, e despois damos salida hacia os barcos e a distribución, e somos todas mulleres. A nosa función é desde colocar os barcos e os atraques dos barcos hasta pesar o peixe e subastalo. O que facemos nós é o etiquetado do peixe un estilo o DNI do peixe, donde temos que saber a procedencia, o tipo de pesca e de que aguas ven. Dentro da lonxa facemos a subasta propiamente dita e despois encargámonos tanto da xestión da venta como despois dos pagos aos barcos, unha vez rematada esta. E despois está a parte de contabilidade, que unha vez feita a facturación, temos o que é a contabilidade, pago e cobro desas liquidacións e facturas de barcos e de clientes. Temos o Departamento de Seguridade Social, que se leva o que é tema de contratos e seguros sociales, tanto dos propios empleados de armadores de Burela como dos empleados mariñeiros dos barcos, de distintos, tanto socios como non socios de armadores de Burela. Pois, se seguimos aplicando o múltiplo de 5, pois tranquilamente podemos estar valorando en torno a 300 millóns de euros o entorno de Burela. Que se lle damos marcha atrás ás pesetas, estamos falando de 50.000 millóns de pesetas, porque é que os euros nos engañan. Son 300 millóns de euros. Isto parece unha miseria. Pero non, como dicía a señora aquela maior, non, meu picariño, sonche moitos cartos. E iso genera APSA.